As chuvias destes últimos días non están a ralentizar a marcha das obras de remodelación da fachada marítima sonense, un ambicioso proxecto financiado pola Xunta de Galicia que superará os 4 millóns de euros. Segundo o alcalde Luís Soujo, as obras avanzan segundo os prazos previstos, polo que seguramente estean rematadas antes de finais de 2021. E as obras van ben, estamos agora no peor momento, que son os movimentos de terra, soterramientos, separativas de pluviales e fecales, pero vai sobre o previsto e a verdad que a empresa, a UTE, que está traballando, que a Beconsa con Canarga, o está facendo moi ben, porque é moi cuidadoso cos bares que están ali na fachada marítima, co comercio que está ali, e suelen, cada vez que teñen que cerrar unha beira rúa, unha calle, falar con eles, e a verdade que é moi ben, e vai sobre o previsto, non? Nós o que queremos de cara ao verán, porque este ten un plazo de 18 meses, terminaría o plazo o 1 de enero do ano 2022, pero as obras van máis avanzadas. Segundo o rexedor sonense, a actuación favorecerá a integración do porto na vila, facilitando ademais as labores propias do porto, e dándolle un cambio significativo á actual imaxe do bordo litoral. Nós queríamos toda a actividade que hai no Peirao de Porto do Son que estivera relacionada ca vida deste concello, porque ao fin e ao cabo é un concello mariñeiro, non? E aí todas as rúas que desembocan na zona portuaria, o paseo que vai hacia a playa do Cruceiro, hacia o paseo tamén que vai para a Capilla da Atalaya, hai unha integración e vai ser como unha alameda, vai ser como un sitio onde disfrutar dos espacios, non? Teñen que pasar vehículos porque está a actividade portuaria e están tamén os garaxes e tamén o reparto do día a día na hostelería e o comercio, pero vai a ser un espacio máis para a xente que para os vehículos.